boa sorte tivemos en darnos contigo. Por certo, como te chamas? Eu somos Lois, un aventureiro que recibiu unha sorprendente invitación para a boda que se ha de celebrar mañá nesta illa. Hai máis de 20 anos que non veño por estas terras. Cando vi con vos no porto, supuxe que sería quen de botarvos unha man, non si? Pois moitas grazas. A verdade é que a mí pasoume algo por estilo. Chamo Antón, son un vampiro e... tamén fui invitado a esta boda. Pois eso, Joan, un arquitecto afincado en Madrid que xa hai máis de 20 anos que non me chama luz. E ainda estou pampo por tanta novidade. Ollade ali, unha rapaza que nos está a facer acenos exagerados coas mans. Hola a todos. Xa chegastes, que ben. Sei que perdistes o barco, non hai problema. Vexo que vos las apañaste ben demais. Hola, rapariga, ti que ves? Que sabes de nós? Ala, non vamos con presos innecesarios. Hola, eu son Joan. E como te chamas? Eu son Sabela, a filla de Maruxa. Mañá é a miña boda. Estades invitados. Ela, onde está? Certo, se a carta non la enviou ela, como que non apareceu todavía? Sí, pero eu non é que rematáramos moi ben a última vez que nos vimos. Extrañame moito que nos quixese ver nunha data tan sinalada. Eu penso que xa non será moitísimo. Ben... O certo é que ela non sabe nada de vos. Fun eu que vos imitou facéndome pasar por ela. E aquí estades. Xa veredes como levo unha sorpresa enorme cando vos vexa. Seguídeme. Pero espera. Un momento. Veña, non se de la Catán, se vos cuarto está aquí, preto. Sabela, espera un momento. Isto non ten xeito. Se a tua nai non nos quere ver aquí, non entendo para que nos invitas a vir a tua boda. Eu penso que lo que temos que facer é liscar a xente que nos pasa. Por favor. Non vos marchedes. Non quixo facervos mal ningún sitio e o moito. Ela matará se se entera da miña sorpresa antes de tempo. Por favor, quedad aquí ata que atopamos de arranxar esta situación. Sí, vale, esperaremos ata que atopes unha pequena solución. Está ben, está ben.